Aquí estou un cemiterio no medio da cidade, como vedes, está feito así a americana, todas as lápidas aí pequeniñas, todo moi verde e non se ve ni un nome. É un cemiterio moi bello e isto está no principio do que lle chaman o Freedom Trail, é dicir, que é unha especie de sendeiro ou paseo ou camiño marcado por unha liña vermella que te leva por todos os puntos interesantes de visita da cidade. Está marcado así durante toda a cidade e vai parando nos puntos de interés e hai carteles, así moi fácil facer turismo, así que eu continuo.